Trata dun neno chamado David e a súa amiga Rosa investigan a desaparición dos gatiños da súa gata. Trata sobre 3 jóvenes que están escritos en la profecía e así derrotar al malvado e salvar a Idún. É a historia de 2 rapaces que van de vacacións no barco do seu tío. O libro trata sobre un neno que é moi pringado e que durante a Navidade xoga cos amigos e fai trasnadas, pero un día queda atrapado nunha tormenta de neve. O elfo audaz intenta chegar ao reino das bruxas a través do reino dos orcos. Trata dunha familia que lle tocou un porco nunha rifa, entón levárono para a casa, pero aos veciños non lles pareceu nada ben ter un porco na casa do lado. Hai de unha nena que ven de Nixeria para Galicia porque ali súa nai non atopalla traballo e a mina tocoulle ir á escuela e ali fixose dunha amiga dunha rapaza chamada Io. Un día Io desapareceu. Dun neno que non estudia nada e métese nun lío moi gordo por culpa duns petardos que lle tirou nun portal dunha casa. Trata sobre unha nena que lle morreu a súa nai. Tuvo apendicitis e agora está ali hasta que lle quiten os puntos. Ela non quere que a súa tía se case co seu pai.